sempre se me dou, os meus inicios foron a lectura importante, pero tamén foron fundamentais en ser a persona que son. Realmente non podría decir que libros me marcaron, porque eu creo que van quedando aí como un pozo, pero a min costame ser tan detallista, se non o penso con antelación, de decir, pois, impactou isto, impactou o outro, pois, este é o meu autor preferido, pois, non o sabría decir con exactitude. O que sí é que teño aí, e de vez en cando supoño que saltará por algún lado todo o que teño lido, non? Bueno, e como profesor xa de inglés, pois, evidentemente, pois, seguía a ler, pero pensaba máis que en min nos meus rapaces, nos alumnos. Entón, eu utilicei sempre a lectura como base formativa, de autoformarme. Tuve a sorte que lín rápido, estudiei, e tive a sorte que me preparei e que estaba capacitado para autoentrenarme, digamos, autoprepararme, porque eso che dá únicamente a lectura. Entón, a partir de aí, sin ter sido, digamos, futbolista profesional, consigo chegar a ser entrenador de primeira división, que non é nada doado. Por que chego? Porque quero chegar, en segundo lugar, porque eu me rearmo que a miña base, que era capacidade de ler, capacidade de buscar información, capacidade de prepararme. Entón, houve momentos en que lía libros, como dice que iba a librerías, evidentemente lía libros, pero a veces non sabía se buscaba ideas para... Realmente buscaba ideas, non? Unha idea que me iluminara, a veces, non só que me dera, que me enchera, por suposto, pero tamén que me axudara no meu camiño profesional. E pouco a pouco como podedes ver, fume desvinculando un pouco da literatura e fume especializando na lectura de libros da miña profesión, que era de adestrador. Podríamos decir que teño unha biblioteca que, bueno, eu presumía de que tiña todo o que estaba publicado. Todo o que estaba publicado eu compraba. Compraba, e leía, e a veces pasei en un libro se cada lío en nada. Porque o que buscaba? Pois eu non sabía o que buscaba, pero buscaba unha idea que me iluminara no meu camiño hacia ser mellor. Cando estás entrenando, tes un equipo que tes que dirixir, tes que armarte tes a túa forma de concebir o adestramento, entonces buscas cosas que te suban, que